moito nas nosas pernas, porque creo que os primeiros 20-25 minutos de cada parte creo que fomos capaces de executar o plan que traíamos sobre o boquete, pero as partes finais de cada parte a verdad que sufrimos moito. Na primeira, como estábamos un poquinho máis fresco, unímonos, pero non houve situacións de gol, pero na segunda apareceu esa marqueta. Mas que nesa segunda parte, cando reaccionades e cando entra a enerxía nova, houve un momento, un tramo de partido que volvestes a él, a ter a pelota, a movela un pouco. Sí, cambiamos sistema para con dous xogadores intentar quitarlle máis tempo a Compostela para que non nos hundiran tanto e ante a pérdida poder correr con dous. Eses primeiros 10 minutos tras o cambio creo que pillamos outra vez o ritmo do partido, pero logo empezas a ver o marcador que empeza a pasar o tempo e que tes 3 puntos, inconscientemente os xogadores pois metémonos atrás, non fomos capaces de nos robos de balón ser capaces de ser precisos nese primeiro pase para sacar a de zoa, non fomos capaces de robar moi alto tampouco, de provocar errores que nos deran aire un saque de banda, un saque de porta que pasase e tal, e meteronos moi adentro con moito centro lateral. O plan de partido era evitar centros laterales, porque tendo a Manu Barreiro no área e chegadores como teñen, era moi difícil. É un Compos totalmente distinto ao ano pasado se daba ese espacio a espalda, Mario e Darío castigaban. Este ano, se o Compos permiterlle chegar a zonas de centro, pois Manu Barreiro é moi difícil de defender, por algo é un xogador da categoría que conseguímolo, creo que durante 70 minutos, ainda que nos hundéramos na primeira parte, creo que non permitimos moita situación de centro, pero sí que dos 75 en adiante sí que nos costou. Ao final a Copa creo que pasou factura, non quero, tampouco hai que por excusas, pero ao final os xogadores creo que estaban pedindo papas.